Por iso para nós estar no lugar onde naceu, a donde volveu en 1829 e donde morreu en 1848, pois é unha festa. E creo que así debe ser todos os anos, non quedarnos nos 250 e celebrar que temos fillos ilustres desta terra como Cachamuña que merecen todo o noso recoñecemento. Camaradas, amizades, tal día como hoxe, nun mes primaveral de marzo do ano 1771, a miña nai, dona Juana, deume vir aquí, nun pequeno cuarto de madeira desta mesma casa, deste pobo de Cachamuña. Nome que me representou alá onde fora e que eu levei con orgullo e cariño.